Boa tarde, Viveiro. Boa tarde. Fálase de puntualidade británica ou puntualidade religiosa. Nós temos puntualidade vaguas. Son as 8:30 e empeza o espectáculo infantil que organiza Vaguas da Terra con motivo da mostra folclórica internacional. E empezamos polos máis pequenos e é como unha declaración de futuro. Si temos nenos, temos futuro. Si os nenos bailan, bailarán de maiores. En fin, comeza a mostra folclórica infantil e juvenil de Vaguas da Terra, na que van a participar o grupo Xoaniña de Saíñas de Xove, o grupo Mistura de San Cibrao, os do 21 do Vicedo, os grupos de Vaguas da Terra, Bazar, Pindusa e Ledaíña, e como convidada especial os componentes do grupo folclórico infantil Santa Marta de Portucelo de Portugal. Imos empezar con Viveiro. Rapaces, algunos deles que se achegan por primeira vez ao baile galego, pero moitos deles que son fillos ou netos dos componentes de Vaguas que hai 60 anos empezaron a facer historia con
música desde Viveiro para todo o mundo. Imos recibir xa os de Viveiro que van a interpretar para este comezo 4 pezas: Muiñeira, Bartolomeu, Pucheiros, Xunqueira e Baila, María Baila, en este caso, Cantareiras. Son componentes de Bazar, Pindusa e Ledaíña. Imos ver que capacidade ten esta plaza para facer resonar os vosos aplausos na honra das nenas e dos nenos de Viveiro.
Mirade se a Praza Pastor Díaz ten que estar afeita a escoitar rebumbios de todo tipo, pero coido que eses aplausos para o principio e máis na interrupción, nos finais das actuacións dos rapaces foron perfectos. Eses mesmos podedes repetilos a mediados da representación, da actuación que volven os de Viveiro e ao final que rematarán tamén. Claro, e teñen que ser máis ou menos parecidos na mesma dimensión, no mismo diapasón, cos grupos que veñen invitados que a fin de contas son como si foran de Viveiro. Así que, bueno, e a mí ocurríase cando estaban actuando pensar que este magnífico escenario podía estar pensado para os grupos máis grandes que teñen máis necesidade de espacio para conter o que neles acontece. E resulta que non, eu creo que está pensado precisamente para os nenos, porque non podedes imaginarvos a cantidade de ilusión, de nervios, de satisfacción que hai aquí detrás en cada unha das actuacións. Este rapaz, moitos deles é a primeira vez que actúan, moitos deles son os seus primeiros aplausos. Verdad que eso para terlo en conta a hora en que volvades a aplaudir, que será moi axiña, porque agora vades ter que aplaudir os que chegan invitados especiais, que son os de Xoaniñas de Saíñas de Xove. Son veciños de Viveiro pola parte do este e van a interpretar Manuel Muiñeira de Limiñoa, Muiñeira e Ole Laranxiña. Son grupo Xoaniña de Saíñas de Xove.
Foi a actuación de Xoaniña de Saíñas de Xove. E agora veñen uns convidados especiais a esta mostra folclórica internacional na súa versión infantil e juvenil. Veñen de Portugal, de máis aló do Miño, ese río que parece que separa e que, sin embargo, une a Galicia e Portugal. Chámanse Grupo Folclórico Infantil Santa Marta de Portucelo, en Portugal. Van en vir en dúas ocasións. En esta perneira vannos interpretar Vira Cruzado e Chula de Viana. Grupo Folclórico Infantil Santa Marta de Portucelo, de Portugal.
foi a primeira quenda de interpretacións do grupo invitado especial de Portugal, Grupo Folclórico Infantil Santa Marta de Portucelo de Portugal. E vamos xa co intermedio desta mostra folclórica infantil e juvenil, como sempre a cargo dos de Viveiro. Son os grupos Bazar, Indusa e Ledaíña. En esta segunda intervención, que fai o punto medio do festival, interpretan La Red, Espantallo, A Danza das Cintas, Pasei Dolores son as pantalleteiras e, por fin, a Muiñeira de Chantana. De novo, en Viveiro, veñen os de Viveiro.
e a actuación dos tres grupos de Viveiro Bazar induse heredaiña grupos alevíns dentro de Vaguas da Terra. Veñeron os convidados de sempre están en esta mostra infantil os do 21 do Vicedo, neste caso con dúas agrupacións dentro dos do 21, o grupo As Folerpas e As Faíscas. O grupo As Folerpas vai interpretar Pandeirada e Xota de Lira, e o grupo As Faíscas a Muiñeira de Sabaxáns, Muiñeira de Cambre e Xota de San Martiño. Son os do 21 do Vicedo.
convidado especial que ven desde Portugal, el grupo folclórico infantil Santa Marta de Portucelo de Portugal, que van a interpretarnos dúas pezas, Chula Boda e a Gota de Santa Marta. Grupo infantil Santa Marta de Portucelo de Portugal.
grupo folclórico infantil e juvenil Santa Marta de Portucelo de Portugal, convidados especiais a esta mostra. A maioría dos danzantes estuvo en Viveiro hai anos. Ahora, mozas e mozos lembran que de pequeniños viñeron a Viveiro a participar na mostra folclórica internacional. Veñen ahora outros veciños de máis de perto, veñen de San Cibrao, Grupo Mistura. O Grupo Mistura de San Cibrao vai nos ofrecer a Muiñeira Freixa e a Xota o Piorneto.
Vila de Sant Cibrao. Y a mostra infantil está a punto de rematar, pero antes permitidme que lembre que mañá, 10:30 da noite, neste mismo escenario, xa a noite folk, pasado mañá, sábado, ás 10 da noite, xa o especial Chile e Colombia, e o domingo ás 8:30 da tarde, actuación dos grupos Otrora de Colombia, Nikola Tesla de Belgrado, Serbia, Dance Theatre de Taiwán, Ballet Folclórico Alas de mi Patria de Chile, American Tumbas de Kenia e Vaguas da Terra de Viveiro. Precisamente os grupos infantis de Vaguas da Terra de Viveiro son os que van a pechar esta mostra con 3 intervencións. Pedimos que permanezades un pouco máis nos vosos asentos unha vez rematen para ser testemunhas e poder aplaudir de novo a todos os grupos participantes, porque unha parella de cada un vai subir para recoller o correspondente agasallo que lles lembre que participaron nesta mostra folclórica infantil. Ahora o remate musical, logo entrega de agasallos, remate musical cos de Viveiro que interpretan en primeiro lugar as pandeireteiras, o Maneo Muiñeira de Grada, logo Maitiña e por fin Chovendo. Esta rua de
quinta seria. Ah, porque ya se la cuarta va a ser. Pero hay que hacer caso de trabajo. Pues vai que por aí para baixo é na porta da escola. Dando que ir, dando a por
foi o remate da música e da danza nesta edición número 43 da Mostra Folclórica Internacional Infantil e Juvenil 43, que podría ser 45 se o COVID non se houbera cruzado no ano 2020 nas nosas vidas, pero aquí estamos volvendo a recuperar todo o perdido e avanzando cara ao futuro. Imos agora proceder a entrega de agasallos aos grupos representantes. Pedimos, pois, que primeiro suba ao escenario unha parella que represente os grupos folclóricos de Viveiro para que actúen de anfitrións e entregarles os agasallos aos grupos visitantes. Parella de Vaguas da Terra, grupos infantís, e chamamos tamén para recoller o seu agasallo os membros a unha parella de Xoaniña de Saíñas de Xove. Xa temos os de Saíñas de Xove. Fátanos os xuvenís e infantís de Vaguas da Terra. Agasallo, lembranza da actuación de hoxe para os de Xove, de Saíñas. Chamamos a continuación a unha parella que represente os convidados especiais do Grupo Folclórico Infantil Santa Marta de Portucelo de Portugal. Tamén os de Vaguas vanlle facer entrega dese agasallo lembranza. Grupo representante de Portugal. Estánse facendo de rogar tanto os que entregan como os que reciben. Si non saltamos e pasamos ao seguinte. Sí que están aquí unha parella ben moza, por certo, de Portugal para recibir os agasallos para o seu grupo. Chamamos agora os representantes de os do 21 do Vicedo, grupo os do 21. Reciben o agasallo do seu grupo. Que veñan agora a parella que represente o grupo Mistura de San Cibrao. E faltanos agora unha parella que represente os grupos de Viveiro, os que os mesmos de Viveiro lle van a entregar os agasallos. Grupos Bazar, Pindusa e Redaiña. Parella representante. Ahora sí que pechamos este acto co voso aplauso ao conxunto de grupos participantes na Mostra Folclórica Infantil e Juvenil. Norabo a todos e mañá 10:30 da noite, Noite Fol, aquí para continuar coa Mostra Folclórica Internacional de Viveiro na súa edición número 43. Boa noite e ata mañá.